O Consello da Xunta aprobou dúas liñas de avais para a compra de vivenda, unha para menores de 36 anos e outra para vivenda protexida. O Goberno galego tamén impulsa o Plan Director da Automoción 2025-2027. Esta mañá celebrouse un novo Consello da Xunta no que o equipo de Goberno autonómico avanzou en diferentes proxectos. Unha das iniciativas aprobadas foi dúas liñas de avais para a compra de vivenda. Unha estará dirixida para os menores de 36 anos e outra destinada á compra de vivenda protexida sen límite de idade. Da primeira vivenda por un importe, estas axudas para estes avais de 5 millóns de euros. Están dirixidas tanto aos menores de 35 anos, nun apartado específico, como, en xeral, a todas as persoas, a todos os galegos, cando o que queiran adquirir unha vivenda protexida. No caso dos menores de 36 anos sería para mercar vivenda libre, é dicir, menores de 36 para vivenda libre avais e para calquera persoa, con independencia da súa idade, que quera adquirir unha vivenda protexida, tamén terá avais. Isto é unha novedade respecto á liña das axudas que viñamos mantendo a toda agora. En ambos casos, o aval da Xunta pode chegar como máximo ata o 20% do prezo do inmoble, que normalmente suele ser a cantidade que non se cubre cunha operación hipotecaria. O titular do Goberno galego tamén anunciou a aprobación do Plan Director da Automoción 2025-2027. Contará cun sistema de control e análise continua do seu impacto do sector e estará dotada de 230 millóns de euros. Dos motores da economía galega, máis de 200 empresas, máis de 25.000 persoas que dependen directamente deste sector. De feito, foi un dos 10 sectores que a Xunta declarou estratégicos e que, ademais, está a vivir a súa propia revolución industrial. Estas medidas son a mostra de que Galicia e o Goberno galego estamos intentando acompañar o sector, como digo, fundamental toda a cadea, dende a fabricación, a industria de fabricación, ata a comercialización do vehículo e facilitar tamén aos cidadáns o feito de que teñan esa disponibilidade tanto para adquirir os vehículos como para coñecer onde poden recargar os vehículos eléctricos, cun único obxectivo que, por suposto, fortalecer a industria, apoiar as empresas, apoiar os postos de traballo que temos, que son moitos e teñen que seguir crecendo, e apoiar tamén os cidadáns para que teñan acceso á mobilidade sostible. Ademais, a Xunta impulsará unha norma de microcredenciais pioneira en España para potenciar a capacitación laboral aliñada coas necesidades do tecido produtivo. Son formacións de curta duración que permiten aos traballadores adquirir rapidamente, dun xeito sinxelo, coñecementos, habilidades concretas para unha nova liña de produción que vai a lanzar na empresa, para unha nova actividade. Xa digo que a Unión Europea no ano 2022 recomenda e fomenta que se opte por este tipo de formación. É certo que o Goberno central, ao contrario que outros gobernos de outros países da UE, non ten feito prácticamente nada a día de hoxe para unha implantación xeral das microcredenciais no noso país, para ir cambiando o sistema tradicional de cursos de formación por este novo sistema, pero en Galicia, como decía, sí que o estamos facendo porque é o que demandan as empresas e xa teñen amosado a súa eficacia.